Grupo autor da proposición non de lei ten a palabra a señora Pontón Mondelo. Denlle voz ao escano da señora Pontón, por favor. Moitas grazas. Quero empezar por agradecerlle... Bueno, isto parece un boicot. Non vou a pensar mal. Escoitas agora? Bueno, escoitas. Non? Sí? Eu creo que sí. Ben. Eu decía que quero en primeiro lugar agradecerlle tanto ao Grupo de AGE como ao Grupo Socialista que vayan a votar a favor desta iniciativa. E sobre a intervención que tivo aquí o representante do Grupo Parlamentario Popular, decirlle que perdeu unha oportunidade de ouro. Perdeu unha oportunidade de ouro para responderlle tanto ás persoas que están hoxe aquí escoitando este debate directamente como para as persoas que poidan ter algún tipo de interese en velo a través de internet, de explicarlle que realmente este é un proxecto que mellora e que cumpre unha función social. Realmente os seus argumentos o único que fan é reforzar a proposta que nós hoxe traemos, que entendemos que non é unha proposta nosa, que é unha proposta que se nos traslada desde unha plataforma cidadán para que se paralicen unhas obras e se reconsidere un proxecto. Porque nós temos moi claro que en Sarria hai un problema que hai que solucionar derivado coas enchentes, pero que ese problema non se soluciona con estas obras. E estes 5 millóns de euros, en vez de enterralos dunha maneira, ademais, destructiva para o propio hábitat natural que se conserva nese ámbito, o lóxico sería facelo en actuacións que realmente solucionaran o problema e, ademais, facelo dunha maneira participativa, sendo un exemplo de que se escoita a sociedade, de que se escoita os veciños e veciñas e que se está disposto a un debate con todo o mundo para facer unha obra que realmente responda ás necesidades que neste momento hai. E creo, señorías, que deberían de pensar ben o que van a votar, porque a súa emenda non recolle para nada o que nos estamos propoñendo e deberían de pensar que detrás desta loita hai moito máis. E quero facer uso dunhas palabras de María Reimóndez nun libro que acaba de publicar Alternativa está aquí, que di: en que se parecen as persoas ás árbores? Esta pregunta fixo mai non moito tempo un xornalista. Daquela matinei que podía ter dúas respostas totalmente antagónicas. Unha que dixese que nos parecemos moito, pois as persoas, igual que as árbores, precisamos terras e raíces para vivir. Mais a outra é que non nos parecemos en nada e que ben nos viría parecernos. A cuestión fundamental ten que ver coa perspectiva. Unha árbore ten unha perspectiva moi longa de tempo. Os seres humanos precisamente todo o contrario. E as nosas decisións tenden a tomarse en marcos temporais ridículos para un ente como unha árbore. Cumpriríanos, argumentaba, ser algo máis como árbores e tentar cambiar a nosa perspectiva, non só a temporal. Pois eu digo que deberíamos, efectivamente, parecernos máis ás árbores e tamén ter máis raíces e defender esta terra. Moitas grazas. Moitas grazas. Proposición do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda. A esta proposición non se presentaron enmendas e para formulala ten a palabra dona Consuelo Martínez.